Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 83, nada máis e nada menos, desta quinta tempada, neste mes de xullo, no cal o lóxico sería estas de vacacións, xa non estar facendo programas, xa non estar emitindo estas cousas, porque todo o mundo anda de festival, anda de concertos, anda de vacacións, anda na praia, pero é ben certo que realmente estar tumbado na praia lendo un libro está guai, pero imagínate estar tumbado na praia tomando sol, poñéndote este programa que imos a ter por diante aí nos cascos, disfrutando da nosa convidada de hoxe, que é a súa cuarta visita, 2023, 2024, 2025 e agora 2026, nesta quinta tempada, a temos novamente por aquí presentando novo traballo. Hello, que tal? Como estamos? Moi boas! Que tal? Moi boas, moi ben, encantada de voltar por aquí por cuarta vez xa. Cuarta vez, Que cuarta vez. rápido pasa o tempo, Estás entre ti, Quique Varela e os rapantes. Bueno, sí, Quique Varela, os rapantes, ti e Galician Army, os que estades Sí. aquí loitando por ser os que máis veces veñades por aquí. O cal eu sempre digo que agradezco moitísimo. E cando poñemos a quinta, que eu quero gañar, que son competitiva. Pois mira, no momento no que estamos grabando isto, quédame un oco do que vai a ser a final de tempada por pechar. Se queres volves en 2 semanas, Igual é abusar, non quero gañar con trampas. no, pero para a siguiente tempada, bueno, xa te contarei. Non vou adiantar cousas que non sei se pasarán, pero podes gañar, me parece. Me parece Yujú! que podes gañar. Era obligatorio que viñeses por aquí cando estaba eu programando o final de tempada, o dixen en anteriores programas, a tempada iba a acabar en junio, tiña aí máis ou menos tal, como sempre, pero foron salindo un par de conversas, un par de ocasións, que algunhas xa se viron, como foi con Apolo 18, Sí. como foi con Martes Mal, con Noelia Perpetuo, outras que van a vir despois que a túa, e estaba dicindo, hostia, que vou pechar a tempada, salen estas ocasións, e dixen, pensando así, digo, a que máis podo traer? Dixen, ostras, que estreou novo traballo, vine en directo aí presentando ese traballo antes de, e non pasou por aquí por esta quinta tempada, que mellor excusa que con este traballo, digo, ten que vir, o sea, ten que vir. Home, claro, prometeu tiña que chegar a esta edición. A máis, despois de por fin verte en directo, que ten narices, ti me visitaches 3 veces xa, bueno, está a cuarta, non? Sí, Pero ti me sí. visitaches 3 veces e eu non te puidera ver, te vira unha vez no Festival da Luz, creo que fora. Me viras no No, Festi da Luz no e Festival me da Luz? viras creo que no balcón en Santiago de Ai, sí, Compostela, verdad, no desde balcón, é os verdad. miércoles de baranda. É verdad, me olvidara dese. É Un verdad. formato moi chulo, a verdade, moi original, que para a xente que non o sepa, era tocar nun balcón do teatro principal para o público que pasaba pola rúa, e se facía un corriño de xente, logo marchaban, voltaban outros, era super divertido, a verdade, foi unha experiencia moi chula, nunca tocara nun balcón Ah, para xente que paseaba pola rúa. mira, a veces está guai porque actuar na rúa e de gratis ten problemas, non? Un pouco moitas veces, claro, a xente vai, non sabe o que hai, poden falar e tal. Pero nesa ocasión, o estar ali no alto, creo que incluso para ti como para o público, nin é invasivo para o público, nin é tan igual tan problemático, entre comillas, enténdase, non? Pero que a xente que estés actuando na propia rúa, e para ti tampouco é o mismo que estar mellor actuando e ver que se forma diante de outra maneira a xente. Creo que se disfruta, creo que está guai eso, non? Unha experiencia distinta, para min é o chulo, non? Como tocar en espazos non convencionais, que de feito gustaríame facer iso con Prometeo na cidade, que vou adiantando unha das novidades moi chulas deste disco, desta xira, e que ademais de estar tocando en festivais, que de feito agora mesmo estaré tocando moito en xullo, pero mentres gravamos a conversa que un chisquiño antes non podo anunciar datas, sí que podo decir que está o Castelo Rock, así que convidadas, convidados, convidades, e despois faremos unha xira por salas por primeira vez. Ole! Que, hostia. Potenciando iso. Claro, porque ao final todos e todas queremos tocar como nos festivais, nos grandes espazos, pero ao final estamos aloixándonos da cultura das salas, que creo que non é só porque non queramos facelo, senón porque tamén é máis difícil de manexar, sobre todo cando é un proxecto máis pequeno e emerxente, e eu chego un momento no de que o público xa responde e que podemos empezar a ir ás salas e facer ese contacto máis directo co público, que eu creo que nos festis igual está un poquinho máis perdido ou diversificado, e ao final se non apoiamos o pequeno, a cultura de salas, isto vai estoupar.
e non pode ser. Mira, despois a ver se te podo sacar aí algo cousiña máis así a última hora, así que un despiste que teñas de cousas. Pero dicías tío Castelo Rock, quero aproveitar xa que tío nomeas para convidar a xente a que vaya o Castelo Rock, que é un festival mítico, que leva moitos anos facéndose, e que o ano pasado reinventouse, pasando de celebrarse no Porto, nun formato, digamos, mediano, un pouco máis, eso, máis grande, a que dende o ano pasado celebrase nunha das prazas de Muros, que a ver se esta non podo acercarme, porque estás ti, está Nadia González, está Viva Belgrado, o sea, hai cosas moi guapas, e é nunha praza pequechiña, que creo que entran 500 personas como moito ou algo así, e me parece unha cousa moi guapa que se faga desa maneira, porque é un festival pero ten esa cercanía dunha sala, pero o aire libre, pero ao mesmo tempo esa cousa especial de estar nunha zona así tan bonita como é o centro de Muros, que, hostia, está guai eso, A está... min flipame o festi, parece máis que hai un cartelón, ou seja, teño moitísimas ganas de tocar, e este ano eu estaba un pouco como falando con Galún, cos meus managers, tipo, buah, claro, que lanzar disco tan tarde, dicíame, non, lo, igual hai que esperar e tal, eu dicía, e que teño algúns temas como Prometeo na cidade que son moi para verao, despois mañá de domingo necesitaba sacalos, sabes, xa estaba dentro de min, e dixen, mira, quero que sexa agora, e non me importa sacrificar máis a xira deste verán para preparar a xira por salas, Hmm. e despois xa o ano que ven facer unha volta, tal, que logo che conto que imos teatralizar un pouco o show, tal, vai estar super guapo. E ao final nos chamaron de bastantes festis, que aínda teño que anunciar uns cantos e xa hai varios aí, ademais outros en negociación, ou seja, super contenta coa saída deste EP. Mira, te acabas de dar unha das claves, que sempre unha desas problemáticas ou esos debates que hai, non, dos artistas sexan máis independentes sen nadie detrás, ou como o teu caso que tes aí a xente de Galún que están facendo un traballo enorme tanto contigo como con toda a xente que teñen no roster, que cando sacar un disco, non? Ese momento que parece que, ai, como sexa verán ou cerca do verán, si sacar ou non, porque o consumo, si mellor despois, si sacar 2 singles, si sacar 50 singles, que esas cousas sempre problemáticas de que facer, non? Ca música propia. Hai que escoitar e ser un pouco obediente ás veces, porque eu tendo a rebeldía, de xeito natural tendo ao caos. Un caos organizado, son moi prudente, e son moi disciplinada, pero despois sí que son destes arrebatos, non? De creer que, bueno, ás veces hai que facerlle caso ao instinto, tamén hai que deixarse aconsellar, pero sí que desta dixen, quero sacala agora. E conste, Calung sempre me apoia no que decido, nunca me está instando a facer algo que non quero, pero sí me aconsella, non? De, pois igual habería que facelo así e tal, e a verdade é que para min, a pesar de arriscar por adiantar, por atrasar este disco, por sacalo, digamos, máis tarde do normal, ao final funcionoume moi ben. Entón estou super contenta. É un traballo que sinto que recolle a madurez sonora que quero ter, que xa ten un son como moi propio, xa pasaba un pouco no esencial, pero agora creo que se afirmou, e lle dimos unha voltiña xunto a Roce, Héctor Rodríguez Monte da Pena, que é o produ do EP, dimoslle como unha voltiña para que a produción soase todavía máis grande, máis como eu quería, entón creo que estou achegando pouco a pouco os pasos ao camiño no que quero estar, e que xa estou cos pés na senda. Até faremos máis en profundidade do EP. Aquí isto como a televisión, non? En breve, vamos deixando aí para que a xente se quede. Pero quero nomear unha cousa que ti dixetes agora, non? Que ti des esa rebeldía túa, que eu creo que ti sen rebeldía creo que non serías ti sen ter ese punto de querer facer as cousas como ti queres o máximo posible, non? Pero ti acabas de dar unha clave que sempre se fala moito, ou creo que se tende a romantizar a figura dos managers, a figura dos sellos discográficos, no sentido que parece que ter un sello discográfico, ter un manager, xa é a panacea, non? É como, tes un sello e xa a túa carreira se vai a disparar, a túa carreira vai a ser exitosa, e, lóxicamente, facilita moito, lóxicamente, ter, sobre todo, un sello, pois como este caso Galún, que xa teñen, bueno, un certo nome, pois axuda seguramente a moitas cousas e demais, pero non sempre tan bonito e non sempre tan favorable para un proxecto igual ter alguén que ordene sobre el, non? E que importante é, como este caso, como dis ti, que eles aconsellen, que respeten un pouco a túa decisión, que lóxicamente intenten dicir, oye, nos queremos pola nosa experiencia ou por tal que mellore isto e tal, pero que te digas, no, pois eu creo que isto, e digan, bueno, mira, pois sí, porque eso demostra
que son boa xente, non? No sentido de, oye, nós temos aquí un proxecto, pero respetamos o que quera o noso artista, e que entenden que tedes que ter tamén certa liberdade e non ser todo tan marcado, non? Eles cumpren moitísimo iso que estás dicindo e tamén é certo que eu naquela época na que traballei con Galón tiven varias ofertas distintas que conseguín eu, quero dicir, falei eu con eles, non quero dicir aquí que me caían ofertas á porta da miña casa, Sí, sabes, sí. fixen un dossier guapo, tal, paseime por varias oficinas e en realidade as que fun dixeronme que lles interesaba, eso foi a parte guapa. Vin varios contratos, revisei os contratos co meu asesor legal. Bueno, había moitas cousas que non me molaban. Ata que cheguei a Galún despois de un par de experiencias de igual isto non é para min, e o que lles dixen foi, bueno, que eu estaba disposta a traballar ao 100%, que eu era quen financiaba o proxecto, moitas cousas, e dixen, pero para min é non negociable que eu fale do que queira a nivel político na miña música e que eu me vou vestir como eu queira e a imaxe é miña. E eles dixeron, por suposto. E aí foi como, un respiro. Firmei con eles ao final, sí, e sempre respetaron iso, sempre me deron moitísima liberdade e confían moito no meu criterio, eles saben moito, se moven moi ben, pero tamén saben que hai unha pulsión interna moi de artista que eu creo que da nosa raza, e ao final a respetan, iso para min é superimportante, e que me deixen falar e cantar con liberdade. E que a máis non no teu caso, non? Que sempre fuches así, non é que ahora de repente cambies ou te radicalizases agora, hai que ser la rojita ahora que aparece aquí radical, non? Que sempre Non, fuches non. así. E ao final, cando tú proxecto a tua carreira xa ten unha liña moi marcada e demais, claro, sempre está ese medo, non? De, hostia, me meto aquí, me vas a axudar a ter concertos, pero que me vas a facer? Vas a impedir que taza máis maravillosa, por favor? Te acabo de Ah, ver. de Mandalorian, Que é de dro a teño tiene unha vez a xente, bueno, ve algunha estantería que teño ben bonita que está aí, bonita taza, por cierto. eu teño un pouco por aquí, logo se achega volo ensino, que está o meu coello por aquí correndo polo salón, E é igual a Grogu, así que oh, qué maravilla, por favor, pues, se despois se acerca, por favor, ensino, ensino. logo yo lle pregunto. Pero dicía eso, ¿no? Que importante é que se permita, cuidado, hostia, aquí va a sonar igual un pouco raro, non? Pero que non se coarta o que ti queiras, que ti queres ser política, pois eres política, que non che digan, oye, non, porque que senón non vas a ter oportunidade de non o faga, no, ti o queres facer, pum, aparte, cando te ficharon, cando ti entraches a formar parte deles, xa se sabía o que era, que dicir, non tería moito sentido non que dixeran, oye, non fagas isto, non, sabes? Xa pode che ver cosas miñas. Esto é lo que soy. Xa está. Sí, aparte que eles son persoas activas en canto a política, que levan bandas sempre que teñen ese sesgo, ou Sí. sexa, é o sitio perfecto para alguén como a min, pero daquelas non pipeaba tanto e dicía, bueno, a ver que pasa, Sí, vou no, poñer claro, as claro. miñas opinións, pero quero dicir que a min me teñen dito moitas veces que me pechaba portas por falar de feminismo, de reivindicar dereitos, e ao final eu como que cheguei a un punto no que pensei, buah, igual teñen razón, que quero, que o que quero, non? E dicías, o proxecto quero que medre, tal, pero ao final, eu o que quero, que non sei se o comentei aquí algunha vez, pero a idea da miña música, primeiro, gústame moitísimo expresar, amo o canto, amo a composición, e hai unha parte como estética, no sentido de algo que soe fermoso, algo que nos xere emoción, pero por outra parte eu quero facer, xenuinamente, o mundo un pouquiño mellor. E creo que o xeito de facelo é implicándose con estas mensaxes. Entonces eu non quero chegar máis lonxe que ninguén. Eu quero chegar a un porto no que este orgullosa. Ese é o punto, que sempre pensamos en chegar ata o máis lonxe que eu poda e eu quero chegar ata onde máis me guste. Non me importa se está en Muros, se está en Betanzos ou se está en Constantinopla. Tanto me ten. E que ademais o de pecharse portas. Non, que te vas a pechar portas. Perdoade. Aquí o Ah, mini micrófono ai, que fantasía, que bonito. é un anxo. Chao, Darko. Adeus. Ala, saliu o animal, conversa bendecida, como sempre pasa que sale un animaliño. Pero eso de pecharse portas, porque a mí foi moita gracia, non? Que te inculcan moitas ben todo. Te vas pechar portas, non tal, non diga, non sei que.
que portas? É dicir, esas portas en algún momento íanse abrir para ti, íanse abrir para alguén que fai algo. Que, sabe, que dicir, é como, estamos seguros de que ti vas a poder actuar nun festival X que non quere que se faga mensaxe política? Non estamos seguros deso. Xa. Entón, por qué? Por que coartar o que un quere dicir? Non, porque te vas a pechar portas. Bueno, igual se pechan 20, pero se van a abrir 50 de outros sitios que igual non son tan chamativos como eses, pero vas a poder facer a tua música, gañarás uns cartiños para poder chegar a fin de mes seguramente, e vas a estar contenta co que estás a facer e contenta contigo no teu interior. E moito máis que eso. Por exemplo, para min Tanxugueiras abriu un camiño increíble, dende aquí un saúdo para elas, que as coñezo, son xente moi guai, porque abriu a música en galego popularizándose a un nivel case diría global e por outra parte unha mensaxe feminista, feminina e de cultura de raíz. Ou seja, elas abriron un campo increíble e hai outros artistas que xa o fixeron tamén, pero bueno, eu asinalo a elas como para min dos momentos máis impactantes, Sí. non? Dese cambio musical. Creo que a día de hoxe tamén hai xente con mensaxe que está vivindo da música. Rosalén, que é super coñecida, unha tía que fai unhas canciones moi concienciadas, é unha tía super brillante. Ao final esa mensaxe eu creo que eclipsa outra que non quero que fales disto nos medios máis grandes. Non que non podas vivir ou que te peches unhas portas que non te permitirán continuar ca música, que vai, é moito máis sinxelo. E aparte, hai outra movida, que eu, por exemplo, non lembro por que fora, pero vira unha publicación, creo que en Instagram, é que non lembro, sei que era algo que era unha publicación fascista, e non sei se xente que me seguía vira que o republicara ou algo así, ou dixen como nunha story abertamente: "Non sodes benvidos nin benvidas as persoas fascistas, misóxinas, etcétera", e fixen un vídeo en plan: "Toda a peña fora, non quero público que sexa así, e que non quero ter moitos números, quero que a xente que me siga sexa afín a min, e sexa peña guai", ou bueno, xente que teña polo menos unha capacidade crítica e unha ansia por aprender, que todos podemos equivocarnos, pero ao final eu non quero fascistas no meu público. Entonces non vou facer unha música apolítica, porque sei quen quero que este. Que a máis é o que ten que ser. Eu sempre digo que ao final queres facer, hai xente pois igual que non fai e tal, pois non quero e tal, bueno, pois non pasa nada e tal, pero queres, pois faino. É a clave. Basicamente neste mundo no que nada te fai asegurar que vayas a gañar máis cartos por non facelo ou estar en máis sitios por non facelo. Entón, creo que ao final está moi claro. E antes de empezar a falar do traballo, claro, tu última visita aquí foi, se non me lembro mal, febreiro do ano pasado. Eu creo que sí que debeu de ser con Lo Esencial, Sí, non? sí, foi cando lo esencial. Claro, dentro desto que te vou a preguntar, hai unha resposta clara que é a preparación deste P, pero, deste novo traballo, pero, como foi este aniño e pouco xa que levamos para ti neste, bueno, profesionalmente, vitalmente, na música e entre outros tantos traballos que tes, que a verdade é que entre unha cosa e outra, non sei como te dá tempo a respirar. Buah, pois o busco que é moi importante. E non estou orgullosa de estar moi liada, estou orgullosa de que me gusta moito todo o que fago, iso sí. E este aniño foi un ano moi chulo, a nivel laboral medrei moito, traballei en compañías moi chulas, estiven preparando todo este EP, vivindo na Coruña, que xa sabes que me mudara aquí hai un ano e medio xa, habituándome a este sitio onde sempre fai vento, que me gusta a Coruña, pero bueno, as Rías Baixas sempre, eu son pro Rías Baixas. Sinto moitísimo se decepciona alguén. Pero sí, moi a gusto comigo tamén, escoitándome, intentando mellorar nalgunhas cousas como ese perfeccionismo extremo que ao final é imposible acalar, así que xa non o fago. Intento facer o mellor co que teño, e iso é moito, e si mellorar cada día, pero sen unha presión de son o peor por non chegar a un ideal que eu mesma puxera ali. Despois estou tamén nunha etapa creativa, estiven neste ano nunha etapa creativa moi chula, porque tiña moitas ideas distintas, tiña moita necesidade de escoitar moita música de, por exemplo, estou moi metida na música, do Sáhara, bueno, grupos de ali que escoito moito, no world music en xeral, como que hai moito por descubrir e agora estou moi into de música de raíz.
E, polo demais, eu diría que un ano moi produtivo no sentido como espiritual, enerxético, social e laboral, en todo. O do vento é certo. O sea, mira que dixeches cousas, pero o do vento da Coruña eu puxen unha bandeira con motivo do Depor, coloquei unha bandeira na terraza. Mira que eu son de dormir e de estar con calquera de ruido, dame igual. Pois ca bandeira movéndose co vento, máis dunha vez me despertei e dicir, ostras, igual non foi boa idea colgar a bandeira aquí para poñelo aí, a verdad. E Pero, co eu con flequillo, en que momento me mudo eu, unha persoa con flequillo na Coruña? É horrible, é peitearse e saír xa despeiteada viva da casa. pero bueno, alegro que polo resto, que fora un ano productivo no que aprendes, sí que é verdad que está esa parte, non, de traballar moito, de igual non poder dedicarte tempo o tempo que queres ou dedicar a X cousas o tempo que molaría, pero bonito tamén de que todo o que fas é algo que te motiva e que disfrutas que dentro do mundo capitalista turbocapitalista que vivimos, de que hai que traballar, de que hai que traballar para vivir e de que os cartos por desgracia casi, non, son como obligatorios para poder ter Sí. vida, pois polo menos que o que fagas sexa algo que te encha, que, ostras, non é tan fácil, non? Non, isto, mira, pensara sobre isto onte aínda, que eu estou moi feliz coa miña realidade, aínda que sei que o traballo non é o mesmo para min que para outra moitísima xente. Entón, digamos que eu sei que son unha privilexiada e que son unha excepción, que a maior parte da xente que me rodea non ama o seu traballo e é lóxico por que non, porque hai unhas condicións indecentes, porque se aproveita moitísimo da necesidade, porque os salarios non chegan, porque traballar 40 horas á semana é unha putada, o vexamos como vexamos. Entón, pensei que eu si son moi feliz co que fago, pero non podo ser de todo feliz sabendo que hai moita xente no meu entorno que non o está pasando ben polo tema laboral, non só por non conseguir traballo, senón porque os traballos son unha merda. Entón, teño como esa dicotomía interna, non? A miña felicidade non pode completarse se o resto da xente non é feliz. E iso creo que tamén o aplico á música, ás cousas que creo e o que fago. Pero bueno, que estou nun momento moi doce e tamén quero desfrutalo. Eso aplicas na música que fas, como este Prometeo na cidade, este novo EP que estás presentando, que molou moito disfrutalo en directo, descubrir aí o traballo como sona nesa presentación, contenta, non? Deste novo universo, como dicías, afianzando un pouco, non? O que xa presentaras, porque sí que ten esa liña continuista, pero ao mesmo tempo sempre o dicir madurez na música é como demasiado típico tópico, non? Pero que sí que se nota como continuar o que viñas facendo, pero non sei, con máis templanza, como máis, non sei, é que non sei como explicarlo, é como que notas e ti, vale, este é o punto exacto no que quere estar. Eu creo que sí, que esa é unha boa definición, como que atopaches o camiño. E o camiño é moi longo e se pode diversificar e podes saír por unha das ramiñas a buscar unha mora e voltar, poden pasar moitas cousas, pero polo menos tes os pés na senda onde ti querías estar. Eu creo que eso é o ter a madurez musical, como que ti soas xa a ti. E iso creo que a min é das cousas que máis me enriqueceron das críticas que recibín de soa aló, isto ten un son distinto. Mola moito poder estar facendo o que levas tanto tempo, porque é como se hai algo dentro de ti que sabe o que quere facer, pero ti todavía non o visualizas, non sabes exactamente como expresalo, vas xogando, e probas e investigas, e ao final de repente como que chega a resposta, é tan evidente, non? É misturar eso que eu creo que sempre levei dentro, que é o universo máis conectado á natureza, ao espiritual, coa loita do día a día, co cotián, co urbano, con que son unha persoa ao final con moi pouca divinidade, digamos, no sentido de diva. Eu son unha tía moi normal, moi payasa, moi cercana, pero ao final tamén estou moi conectada con outras cousas, con outras correntes, outros pensamentos. E creo que achegar iso e poñelo en terra foi o gran descubrimento dos últimos anos con estes dous discos, como que lo esencial me achegou
ao que quería facer e prometeu na cidade o confirmou. Que eso é o bonito, non? Creo que para os artistas... Porque ti podes facer, sabes, cas discos, sacas cancións, faz cousas, te molan e seguramente todo o mundo no momento no que publica algo estás convencido e tal. Pero cando tes esa sensación de esto sí, de máis alá de que o público o vai a disfrutar máis ou vai a disfrutar menos, abra máis portas ou peche máis portas, dá igual un pouco eso, non? Pero que ti sabes que o que estás a presentar é o que te representa máis fielmente e dis, hostia, estou contenta de habitar este universo sonoro. Eso ten que ser unha cousa boísima de vivir. É precioso, é como construir dende os cimentos ata pouco a pouco a cidade, que igual por agora é unha aldea, pero como que xa estás proxectando o alzado dese espazo, non? E vas conformando un pequeno universo que desexo poder amplialo máis. Teño moitas ideas moi tolas para este proxecto e pouco a pouco fanse máis posibles. Vou traballando como unha formiguiña porque tamén atopei esa resposta interna a presa. A presa mata a creatividade. Como non teño outros medios, que isto non é unha queixa como tal, pero bueno, que quero dicir, hai diferentes realidades. A miña realidade, que son unha muller obreira dun barrio proletario, non tiña nin contactos nin cartos e ao final que tiven que facer? Aforrar e ir coñecendo xente posicionándome. E agora como que entendo que é paso a paso e que non vai haber unha lanzadeira que chegue e te impulse, ou que iso é como algo moi raro e que o importante é ser fiel ao que ti pensas e construir en base a iso, porque igual antes sí que lle daba máis voltas, aínda que me salía a vena rebelde que sempre teño e dicía, "Buah, pois fago o que queiro", pero lle daba voltas a e que querería escoitar a xente, non? Como podo crear máis balanza? Bueno, realmente, creo que o importante é facer o que a ti che gusta ou o que realmente ti consideras necesario, o que queres contar, e logo te sorprenderá que a xente xa lle conecta, porque ten esa verdade dentro. E que agora precisamente o momento no, se fala do momento da música galega, non? Do momento da diversidade e eu creo que precisamente o bo momento da música galega está nesta diversidade en dicir como hai tanta música que se vai facendo, tantos lugares que se van habitando que igual antes non estaban aí, permite máis que non hai por que replicar fórmulas, non hai por que pensar en sí o que lle vai a gustar a xente porque cada vez estás demostrando que cousas que igual parecía que igual non, pois a xente está entrando nese universo e está disfrutando, entón, pois habitar non o que ti queres porque pero é inevitable non pensar ao principio sobre todo, non? Cando estás construindo a túa carreira, estás construindo a túa identidade musical, porque é o que a industria e este mundo no te obliga, non? Parece que tens que pensar no público, tens que pensar no público e, home, tens que pensar lóxicamente en que poida haber alguén que disfrute e demais, pero o mismo que falábamos antes. Ai, es que esta canción le va a gustar a la gente. Vale, igual si, e a publicas, 50 escoitas, a xente non a move por aí. E era o que É en que teoría iba a funcionar. é que tamén as expectativas son moi perigosas, porque poden facer moito dano. E eu entendo, porque eu pasei, aínda paso por esa ilusión de quero vivir desto, quero poder medrar, entón quero que me escoiten e quero conectar, e tes esa necesidade, e moitas veces vai ligada ao traballo, por exemplo, no sentido de a ver se me expreso ben, que hai xente que se está traballando 40 horas na semana, nun local, o que sei, nunha sombrerería, igual cando chega a casa non ten toda a creatividade do mundo para poñerse a escribir, ou non ten tempo para dedicarse ás redes, ou igual os ensaios vai con outra enerxía. Entón, no meu caso, eu o que fixen foi apostar moito pola miña parte artística e isto tampouco foi Beni Vidi Vici, foi que eu levo moitísimos anos formándome, por exemplo, estudo todos os días prácticamente canto, me formei, fixen 1000 formacións, 1000 cursos, levo moito tempo dedicándome a isto, pero ese sacrificio anterior que fixen me leva a que eu me adique completamente ao mundo audiovisual. Entón, no meu día a día eu son bastante creativa, estou moi metida aquí, é parte dos meus ingresos dende hai moito xa a música, o meu proxecto tamén por sorte, e cada día vólvese máis o pilar deses ingresos. E claro, así é máis doado nesta posición poder xogar e probar que me gusta a mí versus que lle gusta a xente. Eu entendo que hai persoas que se sinten con máis necesidade de gustar
para poder darlle máis espazo ao seu proxecto artístico. Que, bueno, non estou dicindo que a min me chegara todo fácil ni moito menos, pero entendo que tomei unha decisión que me foi ben e outra xente igual a toma e non. Tiven esa parte de mistura de sorte e traballo. E que despois tamén moitas veces caemos en comentar o traballo dos demais ou en comentar as decisións artísticas ou persoais ou vitais do resto de xente. E como sempre digo, no mundo da música para min non é tan fácil porque non son músico nin teño unha carreira, pero na parte vital, non, que non sei quen deixou a parella ou cambiou de traballo, non sei que, non sei canto, como fixo, porque fixo eso. Estate tú na súa mente, estate tú na súa cabeza, estate tú no seu, na súa vivencia, e na música un pouco o mismo, non? Ao final, por que alguén tal? Pois o que sei, pensa o que vive, mira ao seu alrededor e despois entenderás, aceptarás ou non, ou comprender, pero vas a entender o porqué do que fai, que creo que é importante, non poñerse no lugar para saber o porqué das cousas. Sí, encántame ese punto que dixeches ti. E tamén eu interpreto un proxecto musical como se fose un ente. Entón, nace o proxecto, hai moito amor, hai moita ilusión, é como un bebé, hai tenrura. Despois chega a infancia, que é o momento no que me cabreo un pouco coa industria, que son como os pais, porque non me está funcionando como quero. Logo a adolescencia xa é o momento de quero gustar, quero encaixar. E logo que chega a madurez, que é o que lle chamamos á música cando ten o son propio. Eu diría que pasei por esas etapas unha por unha e que agora estou entrando un pouquiño na idade adulta, pero non un adulto que todavía é novo, que aínda se equivoca e que aínda pode dar traspés, pero que está con moita capacidade de aprendizaxe, xa ten un pouquiño de bagaxe detrás, entón os erros son menos erros, xa os tomas de outro xeito e tamén teño moitas alegrías, porque claro, ao principio comes moitísima merda na música, sabes? É como moitísimos nons, non sabes como facer as cousas, estás perdido, os teus primeiros festivais é como socorro, non sei que teño que facer aquí, me sinto super primeriza. E despois xa é como máis un xogo, xa vives de outro xeito. E tes máis que arriscar, pero che dá máis igual arriscar. No meu caso, que estou falando aquí como se fose Beyoncé, pero sí que estou nese momento no que xa teño a confianza para facer cousas, porque tamén me coñezo a min mesma. E sei o que quero facer, que para min iso foi a peza do puzzle que o cambiou todo. Entender a música que quería facer e atoparme nela. Mira, eso que dices agora de que estás vivindo un pouco esa vida adulta que quizás ahora, vai un pouco en relación ao que dicía desa madurez do traballo, tamén na temática, tamén un pouco no que estás a contar, non? Nesa mensaxe de desconexión, nesa revolución, non, un pouco ese aspecto racionario, non? De que ainda compartías en redes ese audio, ese vídeo de que o ocio é revolucionario, non? Que é totalmente certo, que é un pouco no que está sustentado este Prometeo na cidade, non? Que ese pensamento que igual non todo o mundo ten de xoven ou no comezo da vida adulta, pero que cando te das conta dis ti, coño, é que sí que é revolucionario, o sea, o ocio é revolucionario, o descanso é revolucionario, non o que nos están facendo creer, non? Que o que, bueno, tratas un pouquiño aquí. Eu trato moito esa liña temática porque hai unha verdade universal que se unha empresa che poidera facer traballar as 24 horas do día para sacar unha plusvalía de ti inmensa, faríao. Entón, o ocio o que xera é comunidade, e a comunidade xera cultura. Entón, o ocio é un aspecto fundamental e un dereito da sociedade. E ademais, ao final, os que son máis ociosos neste mundo son os ricos. Por que será, non? Se un ocio é tan malo e o traballo dignifica tanto. Sí. Entón, eu creo que ademais neses espazos de xuntanza, na parte ociosa da vida, é onde se vive realmente, non cando estamos traballando, iso que eu amo o meu traballo, pero, por exemplo, eu son máis creativa cando estou paseando un sábado pola tarde, estou vendo o atardecer e de repente teño ideas, que de feito isto é biográfico, pasoume a semana pasada, e non pasa cando estou no escenario porque estou centrada noutra cousa. Pois imagina a xente que non ten esa gasolina creativa que eu teño, non? No meu traballo. E por outra banda, tamén ao congregarnos e ter esa parte de disfrute de ocio, hai unha convivencia humana que é indispensable, somos animais sociais e necesitamos ese cariño, ese sentimento de pertenza, e de outra banda, é o momento da queixa, da implicación conxunta,
de mobilizarse. E claro, para un sistema enfermo que nos quere dispersos, o mellor que pode facer é cada un na súa casa. Dis en Mañá de Domingo que non se me olvidará o momento no que escoitei, que subín aí unha historia, estaba eu tomándome un croissanciño de pistacho con café con leite, e puxeme a canción, joder, mira que non é unha canción, digamos, romántica no sentido de amor, nin romántica, nin de amor familiar, pero eu estaba escoitando e lembrome de ter vaguas nos ollos, de sentir cosas, de decir, ostras, é que é verdad, porque hai unha frase que me apuntei agora para dicila. Gaño tempo facendo nada porque xa nada é o que tes. Como nos olvidamos de vivir. Incluso xa non só polo traballo, senón pola vida en xeral, co bonito que é sentarse, simplemente como fixen o onte tamén pola tarde, que mira que eu estou tendo moito tempo libre por a miña situación e non o estou aproveitando como debería. E onte, por exemplo, tamén estaba sentado no paseo marítimo mirando o atardecer aquí en Riazor e estaba sentado dándome conta de, hostia, é que non estou facendo nada, pero que ben me estou sentindo. E que a contemplación é das actividades máis bonitas que podemos ter os humanos. Eu creo que se perdera tanto iso, non? No último tempo, o estar observando, porque claro, que é moi difícil sair. Eu entendo difícil que sair dese círculo que eu lle chamara outro día a roda do hámster, no que nos meteron, porque nos obrigaron a estar aí dentro. Non é un tema de unha lección premeditada. É moi difícil sair de aí e non sentir culpa, que eu iso, como tamén o canto en Mañá de Domingo, non? Que digo, onde non sintamos culpa por pracer. É como que a culpa se volve algo que dá gustiño, non? O me sinto mal e me quedo aquí recreándome esa dor interna e ao final, para min, aprendín a facer o esforzo, porque é educable isto, de rascarme a pepa sen sentirme mal. E entendín que ademais o descanso non é só necesario para logo poder seguir producindo, que un discurso que eu adoptei ao inicio, como non podo crear e traballar se non me tomo un día de descanso. Non é para despois seguir traballando, non é unha pausa puntual con fin, porque senón é parte do traballo. É unha necesidade, é un dereito que eu teño de rascarme a pepa e desfrutar de non facer nada. E de feito, só hai que sentarse e observar e mirar o que nos rodea, que eu estou vendo agora un coello con forma de panciño que está tumbado nunha manta, máis contento que ninguén, simplemente existindo. E para min iso, por exemplo, está moito na natureza, sentarse e observar. É que, ostras, é cando moitas veces non te fan pensar que ti estás tirado na cama, no sofá ou tal, é que Es un vago, non fixeches nada. xa. E que queres que faga? Quer dicir, que teño que facer? Ujú. Non estou no meu horario laboral, por tanto non teño por que estar producindo. Teño que limpiar na casa? Bueno, pois xa limpiarei despois. Teño que ir a comprar? Pois igual non. Teño que... Non. Simplemente estar tirado e sen nada máis. E por outra parte, non, é que te vas de festival, é que te vas de concerto, é que estás nunha terraza. Sí. E que... Iso é revolución. É a revolución obreira contemporánea. Eu falaba con uns colegas e dicíamos, joder, lóxicamente, cartos, a forrar. Hai que aforrar, ter uns cartiños, por si te pasa algo, polo mundo no que vivimos, que os cartos, como dicía eu antes, son necesarios e obligatorios. Pero, por que non gastar en irte a cousas? Por que non gastar en viaxar? Por que non gastar, en xeral, no que te apetezca? E que ademais aquí hai como un falso mito, un falso discurso, creo eu, que é que os nosos pais ou persoas maiores que a nos, a outra xeración anterior, dicía como, claro, que agora a rapazada non aforra porque vai de viaxe e tal. Xa, tronco, pero ti hai 20, 30 anos mercabas unha casa con 4 chicles, entón se non mercabas chicles, bueno, che daba para iso, que non digo que non traballara, pero digo que traballar che daba un froito, e a día de hoxe eu me vou de viaxe por 300 pavos ida e volta a Marruecos 10 días, e ao final, que merco con iso?
Entón, claro, se eu soubera que aforrando no viaxe podería estar en 5 anos mercando unha casa, igual non viaxaba, pero xa que o meu futuro será precario, vou desfrutar do presente, non? Igual o problema é o sistema e non son eu, como consumidora individual. Mira, vouche facer unha pregunta que destas preguntas típicas, tópicas que vanche facer, igual xa che fixeron e que se fan no mundo da música e que sempre digo que son típicas tópicas, pero ollo, cuidado, entendo que se fagan, porque eu cando entrevisto o mundo sonoro as fago moitas veces porque o espacio é o que é, o tempo é o que é nas radios, nos periódicos e demais, e a veces non se pode divagar como divagamos aquí na Canle, que como temos 40 horas, pois divagamos moito, pero o porqué de Prometeo neste EP. O primeiro é a explicación breve. Eu son historiadora da arte, entonces me flipa a mitoloxía e traballei con ese mito ao longo da carreira. E a segunda é porque eu estaba falando de toda esta sociedade cansa que temos, do tema do traballo, da necesidade de fuxir, do precisar a calma, de todo isto, non? E tamén algo que me preocupaba que é o ascenso do fascismo, como está evolucionando, e a incapacidade de loita colectiva. Entón, con todo isto na mente, ia un día paseando, que cando teño as mellores ideas, e fregando a louza, nese paseo de repente imaginei como a chegada de Prometeo ao mundo moderno, porque Prometeo, para quen non o saiba, é o titán que roubou o lume aos deuses para levarllo aos homes, e con iso traer a sabedoría, o ben, etc. Eu pensei, ti imagínate agora que chega o Prometeo ca sabiduría, co coñecemento, co amor, co seu lume para facer a vida mellor, e vai pola rúa, está plantada aí co facho, e toda a peña, pois, co móvil, mandando WhatsApp, pasando de todo, "Buah, estou ata o carallo do meu chollo", sabes, todo o mundo a súa bola. E Prometeo ali chantado co facho, en plan, bueno, e que fago aquí, non? Esa foi a imaxe que eu tiven, e pareceume moi potente, non? Como a figura da rebeldía, a figura do amor, a figura de ser capaz de facer esforzos polos demais, representada no mundo actual que tende ao individualismo. Conste que parece que son un tremendista con isto e digo como que malo é o mundo. Non, eu digo no que se está convertendo e o sinalo porque confío moitísimo nos seres humanos, eu amo moito as persoas e creo que temos unha inmensa capacidade de cambio. Esa é a realidade, que eu quero sinalalo antes de que cheguemos a un extremo que non teña volta atrás, porque considero que temos moitísimo máis poder do que cremos e, sobre todo, en colectividade. Sí, sí, sí. Ben porque, oye, que sí que se di moito que se sinalan estas cousas sempre se di, non, como que tremendista, que tremendista. Home, non é ser tremendista, pero é a realidade. O que estás a apuntar todo é o que hai, e se eu sí que me imagino a Prometeo aparecendo agora e dicindo, pero vamos a ver. Pero que para que roubei eu o lume fai Claro. a leche de tempo, que fixeches vos agora? Onde estades? En que vos estás convertindo? Claro, Seguimos. tío flipando, en plan, vos traio o bo, o lume tal e cada un a súa puta bola, troncos, para que fun a roubalo? E ademais despois, que isto está moi guai, Prometeo é castigado polos deuses e o que fan é encadealo a unha rocha, e nesa rocha é condenado que unha águia devore o seu fígado toda a eternidade. Que na miña reinterpretación do mito, digamos que Prometeo ao final se solta, e lévame a ese lugar, que sabes que o EP como que cada temiña fala un pouco dunha parte do mito. Pois tamén me flipou que a figura que castiga a Prometeo é a águia. En un momento de auxe fascista que a mí me preocupa, digo, perfecto, Sí, vi unha increíble para representar todo isto. tal cual. Como que chegou a min de xeito moi claro. E un traballo, como nomeabas antes, no cal dupla lo Héctor, ese gran Héctor que teño que volver a traelo por aquí na próxima tempada, É o mellor, que é o mellor. sempre direi que desas personas que agradezco ter descoberto grazas a este proxecto, que sempre digo, eu non gañarei cartos, pero gaño personas, e creo que xa con eso doume cun canto nos dentes, a verdade. Volves a facer aí dupla, guai, non? Super, nos levámonos xenial e Héctor é boísimo dándolle forma a ideas e traducindo. Eu levo todo bastante claro polo xeral, aínda que para este EP sí que probamos varias cousas, por exemplo, lembro, creo que fora mañá de domingo, probamos modo medio cumbiero, sabes, como cousas mazo de raras. E o tío é moi áxil para traballar e capta super ben as ideas que eu levo.
non todos os produtores saben traballar así, porque eu traballei con outros distintos e en moitos proxectos, non é só con meu, senón que xa outros anos traballara, que levo moito tempo traballando con produs, e hai algúns que son brillantes á hora de traballar e controlan moitísimo de son, pero lles falta ese entendemento humano, polo menos comigo. E Héctor me pilla super ben, como que eu lle digo, mira, que eu ademais teño formación musical dende hai moito, podo traducir bastante ben se quero unha caixa negras ou se quero o que sexa, pero ás veces os temas como de percepción auditiva, do tipo de sonoridade, da tímbrica, é difícil de expresarse. Eu quero dicir, mira, é que o aro desta caixa soa como máis a chuvia, eu quero que soe como máis a río, que vaya máis fluido e tal. E el di, vale, creo que isto. E o entende super ben, iso a min flipame. É moi bo traducindo e aparte é un tío xenial, é un tío con moito coco, cunhas ideas brillantes e aparte o paso pipa con el e nos partimos o cu porque xa somos colegas. É que mola porque escoitas a música que fai contigo, escoitas a música que fai con Nuntia, escoitas a música que fai con Callejo, escoitas a música que fai con Abrigo, Nada que ver. que todo xente que veu por aquí, ti escoitas e ti, hostia, que ben sona, que guai, quen te produciu? Héctor. E a ti? Héctor. E a ti? Héctor. Non hai unha copia joder, eu sempre digo que o produtor o bo é cando é capaz, o sea, cando é capaz de adaptarse e de poder traballar con traballos distintos e ao mesmo tempo poñer a súa pegada, de saber que pode estar esa persona detrás, que non é tan fácil esa faceta. Para min iso é maravilloso nel. Eu podo chegar a intuir que un tema de Héctor, aínda que sexa radicalmente distinto a outros que teño escoitados. Paréceme que fai un traballo brutal. E tamén a nivel mastering, o máster o fago con Arturo de Terrae, que, bueno, estamos traballando lentamente, pero nalgunha cosiña xuntos, porque os seus traballos a min me flipan e a eles lles mola moito o que fago eu. E ele quen se encarga desa parte de mastering, tamén fai un traballo brutal para min, é como moi atmosférico, non sei, moi guai traballar con eles. Que ademais no teu caso, un traballo tan personal no sentido desta temática, deste significado para ti, tanto nos teus ideais e na túa forma de ver a vida, claro, que haxe un produtor máis alá do sonido, non? Que poida facer, que entenda tamén ese universo, que habite da mesma maneira que ti, é importante que a xente que traballes, igual que no caso de Galung, que sepan o que ti queres e que compartan esa visión. Sí, é importante que che entendan e che apoien, sobre todo. E aparte eu que a verdade son dictatorial no sentido de, diría que máis ben autárquica, non dictatorial, no sentido que eu intento facer un pouco todo, non? De todas as ramas, gústame moito picar de aquí e facer un pouco sobre a imaxe, dar as direccións de todo, pero tamén porque o teño claro, o visualizo e me adico a moitas ramas do audiovisual. Eu sempre digo que me deixo aconsellar sempre, pero ao final decido eu. Normalmente teño as cousas bastante claras cando as fago. Entón, traballar con xente que me entende e apoia mola, pero tamén xente que me sepa frear e me diga esta idea non mola tanto ou eu non o faría así. E, de feito, Héctor e eu fixéramos como unha recopilación de ideas que eu tiña, a escoitáramos xuntas e decidiríamos entre elas cales serían para o disco, sobre cales traballar. E grazas a iso, por exemplo, está mañá de domingo neste disco, porque Héctor era un tema que lle flipaba e eu estaba como que me gustaba moito, pero dicía que igual para outro momento. E foi gracias a él. Pois vou mirar aquí para a cámara que a xente me ve e se me ve mellor. Héctor, moitas gracias porque creo que é dos meus temas favoritos delo, así que moitas gracias por ser artífice de que puidese salir isto e non quedase aí, que iba a salir, eu iba a disfrutar, pero disfrutalo agora, a verdade é que me ven moi guai neste momento vital meu ter un tema así que gracias. Ai, alégrame tanto. De feito, mañá de domingo algo que me fai xenuinamente feliz é que moita xente me escribiu para dicirme que se sentían identificadas, identificados con ese tema, que lles removera. De feito, eu me emociono moito cantalo, se me poñen bágoas nos olliños me enche, porque vexo que é unha realidade moi humana, moi natural e moi compartida, e tamén me fai moi feliz ver que tanta xente está resoando con iso, porque iso é que
xa non somos as víctimas, non? Empezamos a darnos conta do que está pasando. Iso danos moito poder. E o mesmo que, isto é flipante, con Unha premonición, que é a terceira canción do disco. Ese tema se me viralizou xa 3 veces, subín 3 anacos do tema, 3 veces viralizado, leva burrada para min, 300.000 reproduccións, algo así, para min iso é moitísimo, vale. E o máis fascinante é que me escribiron moitísimas mulleres para dicirme que lles fixera cambiar a súa visión da relación na que estaban, que lles parece un himno, que lles chegou moitísimo, que lles dá forza, e para min iso é o máis incrible, non? Que a través dunha canción que eu fago porque me gusta moitísimo escribir e compoñer e que a intención é como liberar un pouco de min e contar algo que me parece importante, que chegue a activar a xente para tomar cambios na súa vida. Para min iso é facer maxia. E estou moi emocionada con a resposta desa canción e de ver que as mulleres o collen como un lema que lles está facendo saltar de situacións onde se sinten atrapadas. Iso é brutal. Mira, comezábamos a conversa nos primeiros minutos falando de pecharse portas ou non, co que se canta ou tal. Mira, pecharías igual ou pechas algunha porta de algún festival, de algún concello, quizáis pode ser. Pero mira cantas portas interiores do corazón e da alma abre a túa música, que, home, non te dá millóns de euros, claro que non. Non te dá millóns de minutos libres, pois seguramente non. Pero, e o bonito que é? Para min é precioso, é incrible esa sensación de un cambio real, de facer unha política a pequena escala que muda o mundo pouco a pouco. Eso é o máis lindo que eu podo conseguir e, por suposto, oxalá medre moito o proxecto porque creo que aínda teño moito que partellar, porque desfruto moitísimo no escenario e creando, montando esta pequena obra teatral sobre que ao final o e eu estamos moi conectadas, pero bueno, somos lixeiramente distintas. E, doutra banda, poder seguir medrando para que esta mensaxe chegue a máis xente, que igual non podería coñecela e non podería conectar se non sabe que existe. Así que o obxectivo eu diría que ese, non? O de seguir medrando non por ego, que evidentemente a todos nos senta xenial gustar. Eu non vou dicir que son aquí Buda, trascendida, e que non me importa que a xente me diga que guai palmadinha na espalda, está moi chulo. Pero o máis importante para min é isto, sentir que estou aportando algo bo a través da arte a persoas que nen sequera coñezo, porque conectaron comigo. A min pareceme máxica. Esa forma de acción é máxica para min. Mira, por ir rematando a conversa, esas datas de festivales que no momento no que estamos a gravar, pois non se coñecen, pero na descripción, como sempre, van a estar as túas redes para que a xente poida estar atenta a todo o que vas a facer. E despois ven esa xera de salas que comentabas, no cal non vai a ser simplemente polo que dixeches subirte a cantar, senón que vai a haber moito máis, non, nestes directos todos que van a vir no futuro. Estamos traballando nunha posta en escena chulísima, moito máis teatralizada, que, bueno, ten esa frescura. Eu non me ciño a sempre me coloco aquí, levanto esta man e pasa isto nesta canción, deixo un marxe a improvisación moi amplo, pero vai estar como conducindo a xente a distintas atmósferas que ti creo que puideches vivir un pouco o concerto no Garufa, que tamén me encantaría saber que che pareceu a ti esa vivencia. O sentimento de estar pertencendo a un momento presente en colectividade, de desfrute, de autodescubrimento e tamén de ser conscientes do que acontece no mundo, que eu creo que é un equilibrio que se dá nos meus concertos, que hai moita celebración, moita festa e pasalo ben e bailar, e tamén hai momentos no que reflexionas contigo mesmo e reflexionas sobre a situación do que acontece fora. Eu creo que iso xera que saias con sensación de pertenza. Mira, eu esa noite, ese día no Garufa, foi moi raro para min e moi especial ao mesmo tempo porque eu estou jodido dun ombro e eu jodime o ombro despois dun concerto de Amoevo, non culpa de Amoevo lóxicamente, ainda que con eses brazos que ten podería joderme el, pero despois dun concerto de Amoevo, bueno, pois foi cando me fastidiei o ombro e un ano épico despois aquí estou co tema chunguillo. E claro, eu esa noite era volver a ver a Moevo, que isto, porrillo que se escoita isto non é culpa del, xa falei con él, no, pero... Moevo, te queremos. Pero era como
volver ao sitio no que despois, bueno, por circunstancias, pois jodín o ombro, e era como raro estar nese lugar, xa fora o Garufa, xa vir a concertos, pero era como, hostias, ver isto. E lembro que salín dese combo, porque aparte, claro, a túa música e a da Moevo nada que ver, e dos proxectos que a priori podían non complementarse, pero que para min foi unha noite moi guapa, porque foi a túa parte máis emocional, a túa parte máis sentimental, que co público moi metido, a verdade, que a xente estaba moi Sí. guai, e eso e descubrir, que a min eu sei que os artistas non lles mola ou os mola moitas veces igual esa presentación previa, ese ensinar as cancións, e a min teme un aura tan bonita de descubrir algo que non sabes o que é, porque escoitar o EP, me mola o EP, vou a verlo en directo, está guai, e podo cantar ou disfrutar, pero escoitar algo por primeira vez, quedarte ca cousa de, esta canción me molou, pero non sei que me quere dicir, quero escoitala e estar esperando a que salga. Eso é unha cousa moi bonita que creo que lle deu unha aura mágica ao teu concerto. Esa parte de certa exclusividade, non? Pero no sentido de presentar algo que tamén supoño que para ti é especial. Presentar algo que non se sabe o que hai. Claro, e que viviches algo único, que é coñecer algo que ninguén coñece e que só se presencia no directo, que só podes estar ali se hai presencia, se estás. Iso para min ten moito peso tamén no discurso, non? Da importanza de estar, de vivir, da presencia. Para min foi un concerto increíble, a enerxía do público foi xeñal, bailamos, rimos, tamén chorou xente, foi como toda a combinación de emocións posible, que eso para min é precioso, pintar con toda a paleta e levar a moitos sitios. Por exemplo, lembro con especial cariño cantar Mañá de domingo ese día. Para min foi moi poderoso ese momento. Pareceume o momento de conexión, de ver ao público e sentirnos e de dicir, si, os dous estamos aquí como recoñecemento. Ademais, había moita xente na sala e houbo ese silencio, sabes? De momento de escoita, de Que captar. non é fácil. Que non é fácil. Que pase eso. Sí, non é fácil nunha E, sala como a Lufa, que é grande, que hai moita e cunha xente. canción nova, cuidado, porque ao final se sabes a canción, sabes que a canción pide máis calma, tal, pois, bueno, a xente di, bueno, este é un momento de callar, pero cunha canción que non sabes o que te vas a encontrar e que a xente respete, ostras, eso indica cousas, Sí, que hubo a conexión especial que fai que todos nos entendamos e nos encontremos ali. E tamén cun moi bo traballo de Sabrina, que estaba ás luces e que foi conducindo o show até ese momento, e tamén Max, que fixo o son, que sinto que a figura dos técnicos está moi esquecida, non se pon en valor e non poderíamos facer nada do que facemos sen os técnicos. Tamén, evidentemente, o persoal das salas, persoas de limpeza, os camareros, todo. Pero os técnicos teñen unha carga de traballo brutal, teñen unhas vidas moi complexas e son parte esencial do espectáculo. Creo que é importante comezar como músicos a reivindicar un pouco as súas condicións laborais e tamén a súa importancia no traballo, o valor que eles teñen. que a máis Max cando fai cousiñas ali notase que joder, sona moi guai. E eu, se me permites, e xa por ir casi poñendo peche, vou aproveitar a túa mensaxe de poñer en valor os técnicos e que ao final a mí moitas veces é como as artistas que critican e din, es que es el técnico o que fixo, vale, igual o técnico que te tocou ou que traballou contigo, igual non era o mellor ou o que queiras, pero non sempre é culpa do técnico, que tamén moitas veces de que algo salga mal tamén pode ser culpa de quen está en riba do escenario, que me como, non, é el técnico, é el técnico. Sí e non. Pero quero poñer en valor e reivindicar a unha figura que ademais me molaría ver, primeiro vela en riba dos escenarios, pero senón vela como técnica que é Mai, a nosa querida, creo que tamén pola túa parte, Mayra, que, Sí. que primeiro unha técnica muller, algo que por desgracia tampouco é tan habitual, e alguén que eu vina a traballar como técnica e cuidadito tamén a magia que saca, e dende aquí pois tamén me apetecía mandarlle aí unha mensaxe e reivindicar tamén a súa figura e a de moitas mulleres técnicas que hai, aínda que pensemos que non, que están aí, e tamén hai que darlle bueno, darlle oco non, deixar, máis ben, o oco que merecen, non darlle, que darlle parece como que unha limosna, non, deixar o oco que teñen que ter pola súa valía.
Sí, Mai é maravillosa e de feito a coñecera facéndome son na Disfrutona, fora. Estivera ela como de técnica de sala e despois Iván Muica estaba de técnico de son propio da miña banda, que é o meu técnico. Ela é maravillosa, resolveu dúbidas, traballei con ela como de xeito moi profesional, pero a vez cercano, e despois nos fixemos colegas en escalada, que as dúas escalamos, ten Leria, como xa saberá a xente que este escoitando a conversa e véndoa. Mai é unha tía brutal, porque non só é artista, senón que é técnica, está no medio dos dous mundos e ademais sendo muller, que é moitísimo máis complicado, un ambiente hostil, é difícil aguantar aí e aparte está un sector tan masculinizado como te abres paso. Hai que pisar moito, hai que cavar moito, e iso é o que debemos ter máis mulleres na música en todos os sectores, e máis mulleres dirixindo o barco. Despois, unha última apunte do que dicías dese directo que estás presentando, desa teatralidade, dese darlle ese universo. A min non me gusta últimamente facer moito comparación, nin dicir como tal artista, porque creo que falábamos, cada un artista tede esa vosa, bueno, vos universo, pero isto lembrame a Leticia Rey, que tamén sacou disco, tamén bueno, pontevedresa, pero vivindo aquí na Coruña tamén, e o seu directo, que eu non puiden disfrutar todavía, está tamén baseado en baile, nunha experiencia de luces tamén, de vestiario, que cada directo, según el explicou aquí pola canle, tamén ten esa, bueno, esa vida de que cada directo é un pouco distinto, de esa liberdade que ten ela de moverse a según a canción lle pide en cada momento, que, joder, a veces parece que tamén o enriba do escenario que facer X cousas e non ten por que cumplirse X patróns, senón pois o que facedes vos, non? De darlle ese universo e esa vida propia a cada temía e a cada momento. Para min, levar un show excesivamente guionizado cando é a miña música e un escenario son eu, non son unha personaxe, non é Nimeria, son eu, se me fai como un pouco violento. É como que estou atada, sinto que non teño capacidade para facer o que quero cando quero, porque igual estou cantando El fuego que sana, o que quero é saltar, ou quero estar a catro patas como un mono, estas cousas que a min me pasan e fago, porque eu no meu directo son a miña versión máis real, no sentido de que ao final todos no día a día levamos un pouco a careta para encaixar, non? Uns máis, outros menos, pero bueno, digamos que hai unhas leis sociais. Sen embargo, no meu directo non, porque o creo eu, é o meu universo e podo ser a versión de min que eu desexo. Entón, claro que é unha experiencia pensada para que o público este e participe ou viva, pero está dentro dese mundo máxico da Maxicaló, aí estamos. Entón, pode ser quen queira ser, e se me limito a, neste momento, teño que levantar o brazo e moverme para aquí, como máis coreografiado, deixo de ser eu, perdo a maxia. A vez sí que entendo que unha iluminación concreta, un posicionamento, unha marca no chan a que teño que ir, eso axuda a meter a xente na historia. É importante, eu desfruto, me gusta que estén pensadas as cousas, iso é genial. Pero non que estén estipuladas dun xeito estricto, que eso pois se fai moito, hai moitos concertos que son así, que hai, pois eu que sei, neste momento me subo a tarima, levantamos o brazo, nos miramos, e ti tocas a pandeireta e eu me rasco o cu, eu que sei. Pero no meu caso non é así. Sí que hai unha teatralización, pero vai máis dende eu metida na personaxe como unha impro do propio personaxe, que en sí unha obra escrita como liña por liña. Que ese, sempre direi que é o bonito, e mira que vexo grupos que repiten e me mola velos mil veces e sempre o mismo e todo igual e todo tal, non sei que, pero esa posibilidade de que cada directo teña algo distinto, alguna pilduriña distinta, eu sempre aplaudo e agradezco como público e asistente a miles de concertos casi ao ano. Non te quero quitar moito máis tempo para que poidas poidamos, ti máis eu, ter un momentiño de descanso neste día que temos por diante. Sempre é un placer terte por aquí, sempre o direi, as túas son desas conversas que non me importaría estar 50 horas seguidas falando, porque sempre, sempre, sempre se sacan pensamentos que un ten que escoitar en poñerse aquí dentro gravados a fuego. Moitísimas grazas, de verdade, Dani. É un placer estar aquí, é genial o amor que lle pos as cousas que fas. Grazas por vir aos directos e por alimentar tanto as bandas galegas de corazón, que fas unha labor que é brutal.
Así que unha aperta moi forte. E se alguén chegou aquí e todavía non me coñecía, alguén que te descubrixe fai pouco e que me está descubrindo a min agora, hai 282 conversas publicadas a uns 200 proxectos, debe ser 200 proxectos, igual distintos. Non hai que verse todas as conversas. A de hoxe é unha oriña, co cal, imaginade, e esta é corta, imaginade o que duran as outras. Simplemente o que pido sempre, o que estou pedindo últimamente, é que a xente vaya e mire o radar con tal artista, tal grupo, vayan á súa plataforma digital de confianza, busquen a súa axenda de concertos de confianza, vayan a escoitar a ese proxecto en cuestión, porque estou seguro que van a descubrir cousas moi boas, cousas que poden ser importantes para eles, e unha banda sonora que vai acompañar moi variada e moi disfrutona, e no que queda de tempada. Estamos empezando xullo, o sea, e estamos empezando xullo, sí, estou dicindo ben, e queda un peche, xente, que de verdade proxectos novos que van a vir por aquí, que están visitando por primeira vez, e varias cousas que vos van a volar a cabeza, porque a min que vayan a pasar flípame. Así que, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo, xente, vémonos onde haxa música en directo, e se esa música é a de lo, pois, que máis podemos pedir, xente? Ata a próxima. Chao, chao. Chao, chao.